Os días 4 e 5 de setembro en distintos escenarios de Flariz, Monterrey e Alvarellos terá lugar a 41ª Xuntanza Internacional de Gaiteiros. O día 4 e 5 de setembro en Flariz, en Alvarellos e en Verín, pois darase conta pois como fío argumental da cultura tradicional e da música de Hungría, que é un fío pois para establecer unha ponte entre povos. Para a Deputación de Ourense, esta festa, despois de 41 anos, é un compromiso ca conservación, ca difusión e ca investigación da música tradicional. A música tradicional é parte do noso patrimonio, como parte do noso patrimonio non só en memoria, sino que está vivo, está entre as emocións das persoas. Por eso, para a Deputación de Ourense é moi importante. Esta nova edición, organizada pola Deputación de Ourense e o Concello de Monterrey, estará dedicada á música tradicional húngara e recibirá intérpretes procedentes de Galicia, Hungría, Romanía, Irlanda, Zamora e a República de Mariel, en Rusia. Concertos, conferencias e actividades de divulgación integran un programa que afonda na dimensión cultural, didáctica e internacional deste encontro declarado de interese turístico de Galicia, que ahora aspira a ser declarado de interese nacional e internacional. No 2016 conquerimos a declaración de interés turístico de Galicia e, seguimos dando pasos para nunhas instancias superiores conquerir pois a declaración de festa de interés turístico nacional e incluso internacional, porque non? Porque a xuntanza é unha xuntanza internacional, pois eu creo que a esta festividade, este evento, pois debería conquerir esa declaración na que estamos traballando, non? A xuntanza naceu como unha escola aberta para investigadores, intérpretes e amantes da música tradicional, capaz de achegar a Ourense instrumentos e expresións musicais pouco coñecidas. A filosofía deste evento é a parte que estamos conseguindo moi ben, digamos, promocionar as gaitas exóticas de calquer parte do mundo, e que tuvemos gaitas de Persia, do norte de África, das zonas máis recónditas. Nesta edición, como novedade, vai ver por primeira vez un tocador de xubir. Xubir é a denominación da gaita na República del Marí. Entonces, pois, facemos unha labor de investigación donde están as gaitas desaparecendo. De feito, no Museo Internacional de Cornamusas temos gaitas que non teñen nos seus lugares de orixen, donde nace o instrumento.